Dende a Deputación quixeron resaltar hoxe na presentación no Museo Provincial da exposición Galaicos, un pobo entre dous mundos, o gran valor arqueolóxico desta mostra, que percorrerá diferentes puntos da xeografía española e porá a provincia no mapa internacional do turismo arqueolóxico. E ver como despois tamén ese mundo de Roma, da Galicia antiga, se reformula, se reestructura para dar paso á Idade Media. Eses, como digo, 1500 anos son os que se van debater, son os que se van analizar nesta exposición. Reitero a miña satisfacción como director do Museo de Pontevedra porque se faga esta presentación aquí e felicito a Deputación de Pontevedra e o equipo que materializa esta mostra pola oportunidade da súa materialización e, en segundo lugar, tamén por permitir proxectar o que máis e mellor nos significa máis alá das nosas fronteiras. Durante a exposición puxose en marcha a conta atrás ata a inauguración da mesma, que terá lugar no prestixioso Museo Arqueolóxico Nacional situado en Madrid o vindeiro 31 de outubro. De alí viaxará a Valencia ou Mediterráneo na primavera do 2019 para regresar novamente ao Atlántico ao Museo de Pontevedra. Y eso es lo que se quiere contar. Esta no es una exposición de grandes piezas que van a descubrirse de nuevo. La mayor parte de las piezas que se exhiben están en museos. Se han reunido y se han reunido además con una serie de material, con textos, con ilustraciones, con audiovisuales, etcétera, que nosotros pretendemos, y esperemos que lo logremos, explicar esa idea básica. Ese pueblo entre dos mundos. Nos gustaría que a partir de esta exposición ya no se vea esa prehistoria del noroeste, como Carlos decía, de la actual Galicia, si queremos llamarle así, como solo un rincón desconectado del resto de la península ibérica. Dende o Departamento de Arqueoloxía da Deputación destacaron que se trata dunha mostra de 66 pezas importantes para a historia a nivel mundial. 66 pezas super especiais. Non son super pezas, é certo, non vamos a levar aquí 40.000 kilos de ouro deslumbrante e demais. Non, vamos a levar pequenas pezas que nos van a falar de eses ancestros que deron forma ao que somos nós hoxendía, dende o bronce final ata finais da época romana, en diferentes ámbitos, unha exposición que está artellada en diferentes ámbitos, que responden a esos períodos cronolóxicos que marcan o devir da historia. O ministro de Cultura do Goberno de España, José Guirao, presidirá o acto de inauguración da exposición en Madrid, que terá lugar a finais deste mes de outubro.